Gústame tocar as súas mans. Elas semellan seguir brillando, a diferenza dos seus ollos. Esas mans que tanto ben me fixeron, esas mans que detiñan tempestades, agora engurradas e con uñas cortadas con tesoiras, porque xa non as morde nin tampouco as pinta. Mirábame e sorría. Por que o faría? Supoño que lle caería ben. No seu interior sabería que a persoa que tiña fronte a ela a amaba con todo o seu corazón, e iso non hai resonancia magnética que o diagnostique. Entón, un día ocorreu. Poníalle a radio habitualmente porque me dixeran que podía estimulala, mas ela xa deixara de falar e nin sequera lembraba o meu nome. Entón, Frank Sinatra fixo a súa aparición e ela levantou as cellas sorprendida. Ao sentila en movimento, mireina e vin no seu rostro unha expresión que había moito, moito que non vía. A canción tróxome recordos, recordos de cando meu pai bebía viño e lía no despacho mentre miña nai o observaba namorada e feliz. De súpeto escoitei unha voz, a máis familiar das voces, dicir: encántame esta canción. Isabel, pona máis forte. Puxéronseme os pelos de punta e non sabía se saltar de alegría ou chorar.